quisimos traerlo como base para un tema que nos lleva directamente a Ría de Pontevedra y a su maravillosa Illa de Ons. Y este caminar, este paso, tráenos un poco este caminar de unha beira a outra do Atlántico e como a Illa de Ons chegou un tango e as mulleres pandereteras tocaban as súas panderetas emulando o son das olas e empezamos coa guitarra. Thank you.